A transición ecolóxica, a senda urbana, a senda digital e unha maior equidade nos concellos da provincia de Pontevedra. Esas son as 4 liñas que marcarán o novo mandato da Deputación. Esta é a folla de ruta que esta mañá presentou Carmela Silva aos alcaldes e alcaldesas dos 59 concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia. Unha primeira reunión que serviu para explicar máis polo miúdo estes 4 eixes, entre os que se encontra o Plan Concellos. A Administración provincial quere que nos vindeiros 4 anos haxa maior equidade e máis dereitos. A partir de 2021 vamos a exigir que os proxectos que se presenten sexan proxectos maduros para que se podan licitar inmediatamente e, polo tanto, que no ano natural se poidan construir todas as obras e non como acontece neste momento, que hai moitas obras que tardan máis de 2 anos en desenvolverse. Polo tanto, eso significa que os recursos que a Deputación ten a servicio dos concellos pois están en tesorería. Eso non pode ser. A presidenta da Deputación explicou todos os novos proxectos que se desenvolverán nas áreas de igualdade, de deportes e de turismo. Tamén no eido das infraestructuras. Na área de infraestructuras vai haber 2 grandes modelos, un centrado nas infraestructuras provinciais e outra de desenvolvemento de proxectos sostibles nos viarios municipais que nos permitan a recuperación do espacio público, seguridade viaria, unha mobilidade do século XXI, accesibilidade, por lo tanto, ese gran modelo que queremos de provincia donde os coches non teñan o protagonismo, senón que o teñan os peóns. Carmela Silva quere que a provincia de Pontevedra sexa un referente en canto a transición ecolóxica. Por iso crearase unha estrategia de traballo en base ás directrices da ONU e as conclusións que se acorden no Cumio Mundial de 2019. A presidenta saiu moi satisfeita desta reunión cos alcaldes e alcaldesas e asegurou que este é o primeiro paso para que os concellos sigan medrando conxuntamente. Foi unha reunión moi satisfactoria, eu estou encantada, a maioría dos alcaldes de todos os grupos políticos amosaron e agradeceron os proxectos que estamos desenvolvendo na provincia de Pontevedra e eu quero devolverlles a eles o agradecemento porque sexamos capaces de traballar xuntos todavía máis nestes 4 anos que veñen de mandato. Sen embargo, esta satisfacción non se viu reflectida en todos os alcaldes. Jorge Cubela e Telmo Martín non dubidaron en mostrar as súas diferenzas nalgúns asuntos. O alcalde de Cerredo Cotobade reclamou un incremento do Plan Concellos, algo que non agradou á presidenta e ao vicepresidente da Deputación, que responderon a esta petición facendo un chamamento á Xunta de Galicia, un feito que foi criticado polo alcalde de Sanxenxo.